O delegado territorial da Xunta de Galicia en Ourense, Manuel Pardo, supervisou esta mañá acompañado de técnicos da Axencia Galega de Infraestructuras o estado das obras na nova senda do río Barbaña entre a Ponte Vella e Espourense, á altura da ponte Codesal baixo a rúa Marcelo Macías. Ya había unha estrutura que aquí hubo que actuar, en este caso cambiouse a pasarela e colocouse unha plataforma de madeira que vai permitir continuar hacia a estación de intermodal e ao mesmo tempo poñer e habilitar unha parte do río Barbaña que estaba desaproveitada, como é desde a Plaza de Abastos hasta a Molinera, sobre a cual está tamén a traballar nunha pasarela que está tamén elevada para tapar unha tubería e con plataforma de madeira para continuar con este entorno. As actuacións que se están levando a cabo neste enclave adquiren unha gran relevancia por tratarse dunha intersección importante dentro do ámbito global do proxecto, porque non só dá continuidade á nova senda, senón que comunica de xeito transversal para enlazar ambas marxes do río co núcleo da cidade. Se todo vai segundo planeado, estarán rematadas en decembro.